Son Roberto Pascual, son director artístico, profesor da Escola Superior de Arte Dramática, divulgador ou activista, como prefiro que tamén me coñezan, en distintos medios de comunicación. Pois quero falar da miña última obra, Sofí non é o meu nome de guerra, que foi Premio Rafael Dieste no ano 2021 da Deputación da Coruña. É a historia, parte dunha historia real, é a ficcionalización dunha muller migrante do Camerún que acaba na Coruña, vítima dunha rede de trata con fins de explotación sexual. A miña primeira recomendación creo é unha delicia pros sentidos. Canto eu e a montaña baila, de Irene Solá, moi vinculada tamén ao meu ámbito das artes escénicas, pero aquí demostra ser unha grande narradora, unha fabuladora que mestura realidade con ficción e que nos trae a exuberancia da natureza. Pois a segunda recomendación si é unha novidade editorial. Remedios Zafra é unha autora que me apaixoa. Esta recomendación é un ensaio moi vinculado co meu oficio, que é a mediación cultural, a xestión cultural, pero tamén moi recomendado para calquera persoa que queira entender as relacións culturais. A terceira recomendación tamén é unha traducción dunha autora inglesa, Caryl Churchill. Non son as súas obras de teatro completas, son 4 pezas seleccionadas, traducidas por Manuel Vieites na editorial Galaxia. Caryl Churchill, dende o ámbito creativo, é unha dramaturga que crea pezas que non obedecen a unha estrutura aristotélica, pezas fragmentadas, pezas que poñen no foco colectivos marginalizados. Realmente é unha peza que lle dá á persoa lectora unha capacidade para entender cal é ese contexto de excesiva vulnerabilidade de diferentes colectivos que viven en contextos moi precarios, moi desiguais e moi desatendidos. Para min, ler está moi relacionado con un concepto de Jacques Rancière, que é a emancipación do pensamento crítico. Ler ofrécenos puntos de vista, relatos disidentes, que non aparecen nas crónicas oficiais, e tamén novas maneiras de expresar. Neste mundo híbrido no que estamos vivindo, ler ofrece a posibilidade de achegarnos á nosa realidade, ao que está acontecendo, a capacidade de pensarmos o mundo e a capacidade de xerar un discurso propio, un discurso emancipado.